O vicepresidente da Xunta de Galicia estivo esta mañá nas dependencias onde se arquivan a documentación xudicial. Rueda informou sobre o plan de expurgo na nosa comunidade, lembrando que o expurgo é o proceso polo que a documentación xudicial leva arquivada definitivamente, alo menos durante 5 anos, e unha vez gravados nunha aplicación informática é analizada pola Xunta de Expurgo, órgano que decide a conservación de aqueles expedientes con relevancia histórico-documental e a destrucción dos restantes. Dende o ano 2013, en Galicia xa se expurgaron 1 millón de expedientes, deles 700.000 son da provincia de Pontevedra. Eu recordo que isto é un traballo minucioso, un traballo sistemático que exixe retirar expediente, revisalo, aqueles que non teñen un valor, polo que sexa, valor histórico, outro tipo que determine que debe ser conservado no arquivo histórico, pois son destruídos cun sistema que garantiza a trazabilidade do primeiro ata o último momento. Xa digo, este é un proceso minucioso, é dicir que máis de 1 millón de expedientes que se os puséramos todos en fila, cada un no seu aceta, serían máis de 10 kilómetros, de 1000 metros lineais de espacio que estaban ocupando nos arquivos dos diferentes órganos judiciais de Galicia, innecesariamente. Ademais disto, en todo este tempo tamén se eliminaron 100 toneladas de obxectos procedentes de procesos judiciais. E con isto que conseguimos é, primeiro, liberar ese espacio, que sempre é necesario para outras cousas, e, ademais, permite reorganizar os arquivos e que sexa moito máis fácil de manexar, porque sabendo que todo o que está nos arquivos é porque debe estar, é porque é algo que se manexa ou porque se debe conservar. Creo que todo o mundo entende a importancia deste labor para que o funcionamento da Administración de Xustiza, por suposto, son outras moitas cousas, pero creo que isto tamén é moi importante. Rueda foi preguntado esta mañá polas movilizacións e convocatoria de folga de traballadores das dependencias xudiciais. O vicepresidente dixo estar aberto ao diálogo. No, onte hubo unhas concentracións, non sei o que temos que decir, hai varias reivindicacións, é dicir, algún delas xa están realizadas, outras ou non dependen da Xunta de Galicia ou directamente non é posible facelas porque hai limitacións e despois hai unha reivindicación, creo que a principal, que se refire a un aumento salarial e, por lo tanto, é dicir que dentro das limitacións que hai tamén respecto á suba do salario de todos os funcionarios públicos, a Xunta de Galicia está disposta a negociar, a falar e a ver as posibilidades dentro do que se pode facer. Se todo segue segundo o previsto, dende este sector irán a folga os días 1 e 13 de decembro e se non chega a un acordo antes, convocarán unha folga indefinida a partir da última semana de xaneiro.